Galicia é o país europeo con menos extensión do seu territorio protexida, menos do 10%. Por iso, en Ecoloxistas en Acción estamos a avaliar zonas de alto valor natural para propolas como lugares de interés comunitario, que é o paso previo a incluílas na Rede Natura 2000. E comezamos pola provincia de Pontevedra, en concreto pola Serra da Groba, onde nos atopamos hoxe, e a Serra do Suído. Ambas as dúas teñen hábitats prioritarios como son as carballeiras, as turbeiras, as brañas ou os queirogais húmidos e, ademais, especies vulnerables que están recollidas como de especial protección nos anexos 1 e 2 da Directiva Hábitat da Rede Natura 2000. Estas dúas serras son corredoiros ecolóxicos chave. A Groba conecta os espazos costeiros do Miño e o Suído actúa como nexo da dorsal galega. Ademais, presta un servizo hidrolóxico estratéxico, xa que nela nacen ou se nutren ríos como o Oitabén e o Tea, que abastecen as cidades máis poboadas de Pontevedra. A súa degradación ambiental freouse só grazas á mobilización veciñal. Na Serra do Suído, a Asamblea do Suído e SOS Suído levan anos documentando os impactos ambientais, propoñendo alternativas e denunciando proxectos agresivos. Na Groba, SOS Groba, organizacións ecoloxistas e a mobilización popular frearon varios parques eólicos. A súa actual exclusión da Rede Natura 2000 galega é unha grave omisión técnica e legal que ademais incumple as normativas europeas de conservación da natureza e que veñen acarreando a Xunta de Galicia unha sanción por incumprimento por parte da Unión Europea.